Convocada para o día de hoxe, que paso a iniciar dando uns breves minutos. 3 minutos. Venga, entre que salen, se mueven. Continuamos co punto de textos legislativos, debate e votación do ditame emitido pola Comisión 3 de Economía, Facenda e Orzamentos sobre o proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas. A estes textos hai enmendas que se manteñen e para a presentación do ditame da Comisión ten a palabra a presidenta da Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamentos, dona Rosana Pérez Fernández, por tempo de 10 minutos. Grazas, presidenta. O proxecto de lei tivo entrada no rexistro do Parlamento o 20 de outubro de 2022. A Mesa do Parlamento, na reunión do 20 de outubro de 2022, dispuxo a súa publicación no Boletín Oficial do Parlamento de Galiza e a apertura do prazo de presentación de emendas. Así mesmo, oída a Xunta de Portavoces, acordou a súa tramitación pola Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamentos. Os grupos parlamentares do Bloque Nacionalista Galego e dos socialistas presentaron enmendas á totalidade que foron cualificadas o 11 de novembro de 2022 e rexeitadas na sesión do Pleno do 21 de novembro de 2022. Verbo das emendas parciais, o Grupo Parlamentario Popular formulou 28 emendas, o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego 16 emendas e o Grupo Parlamentar dos Socialistas de Galiza 32 enmendas, que foron cualificadas o 25 de novembro de 2022. A Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamentos, na sesión do día 29 de novembro de 2021, designou os seguintes ponentes. Polo Grupo Parlamentar Popular de Galiza, a señora Paula Prado del Río como titular e o señor José Alberto Pazos Couñago como suplente. O Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, a señora Olalla Rodil Fernández como titular e a señora Rosana Pérez Fernández como suplente. O Grupo Parlamentar dos Socialistas de Galiza, ao señor Gonzalo Caballero Míguez como titular e a señora Matilde Begoña Rodríguez Rumbo como suplente. A ponencia, reunida o 29 de novembro e 2 de decembro de 2022, estudou o texto articulado do proxecto xunto coas enmendas presentadas e rematou o informe que contén as recomendacións que lle fixo a Comisión, consistentes en aprobar por maioría as enmendas formuladas polo Grupo Parlamentario Popular. A ponencia suxeriu tamén a aceptación das enmendas números
14 e 21 do Grupo Parlamentar dos Socialistas, de 3 emendas transaccionais elaboradas coas emendas números 8, 11 e 32 deste grupo, xunto coa número 19 do Grupo Parlamentar Popular, e dunha emenda consensuada por todos os grupos parlamentares. A Comisión, reunida o 12 de decembro de 2022, aprobou por maioría o informe da ponencia coa particularidade de que tamén foi aprobada unha emenda transaccional elaborada coa número 16 do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego. O texto do ditame que se somete a debate e votación nesta sesión plenaria, consta dunha exposición de motivos seguida de 61 artigos, 8 disposicións adicionais, 6 disposicións transitorias, unha disposición derogatoria e 4 disposicións derradeiras. O articulado agrúpase en 2 grandes títulos, o título 1, referido a medidas fiscais, e o título 2, relativo a medidas administrativas. O título 1, dividido á súa vez en 2 capítulos, establece modificacións na normativa que regula os tributos propios e os tributos estatais cedidos. O título 2 regula aspectos diversos de materias tales como emprego público, vivenda, caza, solo, patrimonio natural, residuos, organización administrativa, conservación do patrimonio natural, incendios forestais, montes, medio rural, infraestructuras, augas, xuventude, inclusión social, patrimonio cultural, saúde, ordenación farmacéutica, industria, comercio, protección das persoas consumidoras e usuarias, fomento da investigación e innovación, administración digital e réxime financeiro e orzamentario. Péchase o texto normativo con diversas previsións contidas nas disposicións adicionais, transitorias, derogatorias e derradeiras. Grazas, Presidenta. Moitas gracias. Continuamos agora ca rolda dos grupos parlamentarios para fixar a súa posición sobre o ditame e, se é o caso, defender as emendas mantidas. E ten, en primer lugar, a palabra polo Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, don Gonzalo Caballero Míguez, por un tempo de 15 minutos. Boas tardes xa, señoras e señores deputados. Grazas, señora presidenta. O Grupo Parlamentario Socialista considera que estes aplausos que o Partido Popular lle dan a uns orzamentos que supoñen unha oportunidade perdida implican unha falla de respeto a tantos galegos e galegas. E fallan o respecto justamente por como lexislan, por como priorizan, pola súa reforma fiscal e polas prioridades dos gastos. Porque estes orzamentos son uns orzamentos que lle dan as costas aos galegos e as galegas. E a mellor mostra desa falla de respeto á maioría dos galegos e galegas está nesta lei de medidas fiscais e administrativas que o Partido Popular mantén na súa textualidade no fundamental despois de un intenso debate no pleno do Parlamento e en sesión en comisión parlamentaria. E é unha falla de respeto, porque cando hai unha situación na que 3 de cada 4 galegos teñen dificultades ou tiveron que mudar as súas prioridades de gasto para chegar a fin de mes, a medida estrela que mantén o goberno do señor Rueda, a sombra do señor Feijóo, é rebaixar o imposto de patrimonio aos 7.700 galegos máis ricos da nosa comunidade. No momento en que fai falla máis sensibilidade social, máis servizos públicos, máis aposta polo benestar e pola igualdade, o Partido Popular de Galicia decide anclarse aos dictámenes políticos da señora Ayuso. Elevar ao Goberno da Xunta de Galicia a unha reforma fiscal regresiva, indecente, que é unha falla de respeto á maioría dos galegos e galegas e de facelo, ademais, levando ao Partido Popular de Galicia a unha regresividade fiscal onde non se atreveu a levala nin o señor Feijóo. O señor Rueda hoxe está sinalando cal é a bandeira do seu goberno. Un goberno que vai á sombra de Feijóo,
nas prioridades, nas políticas fiscais, nas políticas económicas, pero un goberno que se pon detrás dunha dereita que quere dañar o estado de benestar, que quere debilitar os servizos públicos. E é por iso que os socialistas e as socialistas non podemos estar apoiando esta lei de medidas fiscais e administrativas. E non o podemos facer porque supón unha reforma fiscal que nos parece negativa para a nosa comunidade, porque recaudará menos en materias como imposto de patrimonios, pero porque ademais amosa unhas alianzas fiscais do Partido Popular que son preocupantes e que nos preocupan. Pero ademais, tamén porque este método de lexislar do Partido Popular amosa a concepción que ten o Partido Popular de Galicia sobre o Parlamento de Galicia. Unha instrumentalización da Lei de Medidas Fiscais e Administrativas non para desenvolver o contido dos orzamentos da Xunta de Galicia, sino para tocar o marco normativo da nosa comunidade en intensidade e sin conexión. En definitiva, esta Lei de Medidas Fiscais e Administrativas implican peor fiscalidade en Galicia e implican peor calidade democrática e peor Parlamento en Galicia. E o rodillo do Partido Popular que dá esa tranquilidade institucional coa que está tan contento o señor Puig é un rodillo que non implica mellora para a vida dos galegos e das galegas. É claro que nós cremos na Constitución e no Estatuto, como documentos tamén abertos para ser mellorados e para traballar de cara ao futuro. Pero xustamente por iso, porque creemos na Galicia do autogoberno, na Galicia da autonomía, na Galicia que ten capacidades propias para desenvolver as políticas públicas, non podemos ser cómplices dunha Galicia que pretende facer unha reforma fiscal abandonando a corresponsabilidade fiscal que corresponde á comunidade, reformando a fiscalidade para os máis ricos da comunidade e, ademais, utilizando un instrumento legislativo que ten sido validado polos tribunais, pero tamén con votos en contra particulares, dicindo e sinalando a problemática que ten lexislar de forma ómnibus en todo tipo de legislacións pola porta de atrás a través desta Lei de Medidas Fiscais e Administrativas. Eu lle quero preguntar ao Partido Popular, que sempre está tan ufano de facer comparacións co goberno galego do ano 2009, que uso daba o goberno progresista de Galicia, presidido por Emilio Pérez Touriño, a Lei de Medidas Fiscais e Administrativas? Cantas leis se modificaban en sede parlamentaria pola porta de atrás co acompañamento dos orzamentos? Utilizaba un goberno que creía na calidade democrática ese mecanismo legislativo? E no non que vostedes teñen que responder, estarán asumindo que este goberno da Xunta de Galicia é un goberno que dana as garantías legislativas utilizando de forma perversa un mecanismo legal establecido para llevalo ás condicións que quere o Partido Popular. Non podemos ser cómplices. Non podemos ser cómplices cuns orzamentos que son un malos orzamentos para Galicia e que van acompañados ademais dunha legislación que modifica cerca de 50 normas e leis galegas. Máis de 200 modificacións puntuais. Se tivera que ler o conxunto de modificacións que vostedes traen aquí, estaría levando a maior parte da miña intervención simplemente en enumeralas. E vostedes siguen. E siguen cando nós creemos que esta lei de medidas fiscais implica moitos riscos. Porque hai tres cuestións fundamentais na fiscalidade desta lei que hai que mudar. Porque é unha fiscalidade que muda o imposto de patrimonios para facer un agasallo fiscal a 7.700 galegos e galegas por valor de 35 millóns de euros. E eu lle quero dicir ao voceiro do Partido Popular que de forma máis fina e elegante que o presidente da Xunta ou o conselleiro de Facenda viu hoxe aquí a esta sede parlamentaria a refrendar a máxima do Partido Popular fronte a uns impostos suficientes e progresivos, sinalando que cando falamos dun agasallo fiscal estamos utilizando unha terminoloxía inaxeitada, porque os cartos, dice o Partido Popular, son dos cidadáns que os teñen. E cando falamos do imposto de patrimonio, que nos dice o Partido Popular é que os patrimonios grandes, os millonarios, son dos ricos e eles non teñen que contribuir de forma progresiva para financiar a caixa dos fondos públicos. O señor Feijóo levou a bonificación do imposto de patrimonio a un 25%. Hoxe vostedes o levan ao 50%. Rectifica o señor Rueda ao señor Feijóo na súa política fiscal. E o rectifica para ser un elemento regresivo na fiscalidade. E eu lles quero recordar que sin xustiza fiscal non hai xustiza social.
que sin capacidade de recaudar o suficiente non temos a capacidade para poder financiar os servizos públicos. E este é un Partido Popular sin empatía, sin sensibilidade, sin capacidade de chegar a acordos coa maioría que o pasa mal, porque siguen estando anclados na política de decir non a todo aquilo que implica progresividade e xustiza social. E claro que me preocupa que o señor Rueda constate que quere manter a súa medida estrela. A primeira gran medida do goberno Rueda é baixar o imposto de patrimonios máis ricos, pero ademais tamén o seu gran anuncio é que se en algún momento o goberno de España intenta plantexar un imposto para as grandes fortunas, estará o goberno Rueda tamén defendendo aos seus aliados millonarios, presentando toda a batería legislativa que sexa necesaria. E lle queremos decir que rectifique. Onde levou o Partido Popular esta proposta? Señores do Partido Popular, cando vostedes gañaron as eleccións autonómicas no ano 2020 lexítimamente, nunhas eleccións complexas, levaban no seu programa electoral unha reforma do imposto de patrimonio para baixar o imposto de patrimonio ata o 50% dos máis ricos? Me poden ensinar en que punto do programa electoral do Partido Popular de Galicia iba esa reforma fiscal do imposto de patrimonio que está nesta lei de medidas fiscais? E se non o levaban, tenemos que pensar que enganaron vostedes aos galegos e galegas que os votaron? Podemos sinalar que vostedes mudaron o seu programa electoral de Galicia, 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 porque a señora Ayuso marcou unha tendencia de reforma fiscal a baixa e vostedes prefiren sumarse a Ayuso, Ayuso, Ayuso. Vostedes plantexan unha reforma fiscal que é lesiva, que é preocupante, que pon a Galicia nun camiño errado. E o fan tamén, ademais, cun conxunto de plantexamentos que non son os máis axeitados. Nos presentamos nesta lei de medidas fiscais enmendas para ter unha progresividade fiscal axeitada en Galicia. E por iso pedimos que se elimine a bonificación do 25% que o ano pasado estableceu o señor Feijóo no imposto de patrimonios e que eliminen tamén o 25% que chega de forma acumulativa ao 50% que puxo o señor Rueda este ano. Presentamos unha tabla de reforma fiscal para o IRPF que mantén un maior nivel de progresividade. Porque detrás dos seus discursos de deflactar as tarifas acaba habendo un maior beneficio para aquelas rentas que máis cartos teñen en Galicia. E é, por tanto, que a nosa proposta fiscal para o IRPF mantén a posibilidade no tramo autonómico de que as rentas máis baixas poidan ter unha contribución máis limitada en tempos de dificultade, é dicir, non subilas cando hai un alto nivel de inflación, pero sen dúbida subir as rentas medias altas, aos que teñen ingresos de máis de 20 e tantos mil euros por persoa da unidade familiar e empezar a facelo cunha tabla de progresividade que permita que aqueles que teñan ingresos anuais superiores aos 100.000 euros poidan contribuir no tramo autonómico cun 25% polo IRPF. A nosa proposta de IRPF é máis progresiva, permite recaudar máis, é máis xusta e é máis axeitada para estar a carón dos traballadores e traballadoras, dos cidadáns galegos que teñen máis dificultades, da clase media do noso país e poñerlle unha capacidade maior de contribución a aqueles que, polas circunstancias que sexan, temos maiores ingresos na nosa comunidade. E, ademais, lle pedimos tamén que eliminen un plantexamento de reforma fiscal que favorece o xogo e que favorece o bingo, que é, en definitiva, unha sinal de identidade do grupo maioritario nas súas alianzas inconcebibles. Non é necesario ir máis aló do que xa está establecido na legislación existente. E con esas tres reformas fiscais a esta lei de medidas fiscais, Galicia tería unha Xunta de Galicia máis capaz de dar servicios públicos de calidade. Vostedes prefiren xogar a hipocresía política de decir que hai que recaudar no goberno de España para mandar fondos a Xunta de Galicia que chegan poucos, a pesar de que o incremento de fondos que chega dende o sistema de financiamento e dende os fondos públicos do Estado a Galicia é histórico. E fan ben en reclamar máis sempre, pero cumpran tamén a hora de recaudar cos galegos e coas galegas. E despois presentan un conxunto de modificacións en textos legislativos da comunidade que é preocupante, porque lexislan sin informes previos,
correndo, despois de zancadillear, con mala técnica, modificando incluso as súas propias leis, as que aprobaron o ano pasado, no ano 2021, xa as modifican no ano 2022 a través da Lei de Medidas Fiscais e Administrativas. Por exemplo, a Lei de Simplificación Administrativa, por poñer un exemplo, ou as leis tamén de concentración de terras. Todo se modifica, porque hai debilidade no modelo do Partido Popular. E é por iso que creemos que hai que marcar unha nova política económica en Galicia. Unha política económica que impulse a modernización do país. Unha política económica que fortaleza os servicios públicos. Unha política económica que este feita a carón dos territorios, que permita impulsar o dinamismo da Galicia máis puxante e da Galicia urbana, pero que acompañe tamén a Galicia rural e a Galicia do interior que queda atrás. Estes orzamentos son unha oportunidade perdida, un suspenso histórico do goberno Rueda para a historia de Galicia. Non hai contidos, non hai novas medidas, non hai novos programas para a economía galega. E mentras vemos que a economía galega ten un nivel de crecemento do IPC que está un punto por riba do crecemento dos precios no goberno de España, lle preguntaría ao Partido Popular unha soa medida nesta lei de medidas fiscais e administrativas que tente buscar un mecanismo económico para que haxa un menor crecemento de precios na comunidade autónoma galega, onde o crecemento dos precios o 12%, o 12,4% nos alimentos en concreto. Un 7,8% de crecemento do IPC en Galicia, un punto máis que no conxunto de España. E que presenta o Partido Popular? Nada. Non hai ningunha soa medida para traballar de forma específica na política económica, a través de mecanismos de políticas de oferta que existen, ou de políticas comerciais, ou de políticas industriais que buscan a través da competencia, a fondos públicos de distintas vías conseguir paliar esa situación que viven as economías galegas. Hoxe Galicia perde unha oportunidade. E o goberno de Rueda aposta por seguir sendo un goberno aliado dos grandes poderes do país, dos grandes patrimonios, sin iniciativa e sen capacidade de apostar polo futuro do país. Hoxe Galicia perde unha oportunidade. Perdemos a oportunidade de utilizar os maiores orzamentos da historia da nosa comunidade para dimensionar o noso país, para estar a carón dos galegos e de galegas, para decirlle á maioría do país que o está pasando mal que o goberno da Xunta está para acompañalos, para tomar medidas que permitan dinamizar e gañar o futuro de Galicia. E, ademais, o fan utilizando un mecanismo perverso que vostedes levan ao máximo modificando 50 leis que fai perder calidade democrática e calidade legislativa á nosa comunidade. Hoxe saímos cuns orzamentos insuficientes e inaxeitados e saímos tamén cun mecanismo legislativo que nos debilita a hora de afrontar o futuro do noso país. Señores do Partido Popular, abran unha etapa de futuro e de gañas por gañar as nosas posibilidades de benestar. Aposten por unha Galicia do benestar. Pensen en tantos traballadores e traballadoras que non chegan a fin de mes, en 600.000 galegos que están no umbral da pobreza, en cidadáns que están con listas de espera na atención primaria. Pensen en tantas comunidades galegas e tantas bisbarras do noso país que non teñen impulso e que non teñen capacidade de futuro. Pensen no país e non pensen no PP. Pensen en Galicia e non pensen en Feijóo. A única aposta que fai o Partido Popular agora é poñerse á sombra de Feijóo coa única proposta que ten Feijóo para España e para Galicia, que é que adianten as eleccións e que convoquen eleccións. Non nos contan que queren facer para o benestar dos galegos e galegas. Non nos contan que queren facer para a política industrial. Manteñen unha liña de acción que non nos leva a ningures. E Galicia seguirá perdendo poboación, seguirá perdendo peso industrial, seguirá perdendo oportunidades, seguirá deteriorando servicios públicos e a responsabilidade será dun Partido Popular que prefire seguir á sombra de Feijóo en vez de iniciar un camiño de novas accións e de novas medidas para o benestar dos galegos e das galegas. Moitas grazas e nada máis, señoras e señores deputados. Moitas gracias, señor Caballero. Quenda para o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra dona Olalla Rodil. Grazas,
Grazas, presidente, e bon día a todas e a todos. Eu, como cuestión previa, quixera facer un breve comentario sobre o que acaba de pasar hai un momento, non? Cando a portavoz nacional do BNG pedía a palabra, e que aquí xa non se respeta nin o regulamento da Cámara, nin o regulamento do propio Parlamento de Galiza, e parece que dá igual que non que alguén sexa inexacto ou alguén faga inexactitudes, que é o que di na literalidade o artigo 76, é que realmente e directamente minta e difame a respecto do que dixo ou non dixo un grupo parlamentario. Pero tamén nos deixa clara unha cuestión, e é que aquí as únicas persoas e os únicos grupos que están en rebeldía e desobedecendo absolutamente todo son vostedes do Partido Popular. Votados ao monte, tan votados ao monte que o último que lles importa é a verdade. Están dispostos a facer dinamitar os principios máis básicos da democracia liberal, que é algo bastante sorprendente. Con cuestións que vimos aquí unha e outra vez cos debates das leis de acompañamento, como se utilizaron emendas para modificar, como acababa de recordar a portavoz do BNG, a señora Pontón, no proxecto de lei de acompañamento do 19, do 20, leis que non estaban nin sequera recollidas no proxecto inicial e que vostedes despois introduciron como emenda no proceso de tramitación. Aquí vale perfectamente porque vostedes entenden única e exclusivamente a democracia cando lles pertence ou cando teñen a maioría. Cando hai unha maioría diferente que pensa distinto ao que pensan vostedes, o único que fan é como os nenos xogando ao fútbol. O balón é meu e se acaba el juego directamente, non? Nos, no que ten a ver con este debate concreto, no que ten a ver co último debate, xa a totalidade da lei de acompañamento aos orzamentos, é un texto, como temos sinalado, que modifica 34 leis e 9 decretos que na súa inmensa maioría, por non dicir a práctica totalidade, non teñen nada a ver en absoluto co debate e a execución orzamentarios. Un proxecto de lei que non conta tampouco, agora dan golpes de peito, pero non conta con ningún informe preceptivo, por exemplo, do Consello Económico e Social, porque segundo o goberno do Partido Popular, que aquí en Galiza lle dá igual absolutamente todo, a modificación de leis como a de vivenda, a de solo, o decreto que regula a xestión de espazos Rede Natura ou a Lei de Inclusión Social de Galiza non teñen nada a ver co desenvolvemento económico e social deste país. Un procedemento exprés que, sendo excepcional, o PP converteu en norma, un procedemento legislativo acelerado que se presenta como a tramitación dunha única lei, mais que realmente son 34 leis ao mesmo tempo. Un procedemento excepcional do que o PP abusa ano a ano para introducir mudanzas legislativas dispares, sen conexión entre unhas e outras, de forma rápida e, sobre todo, furtando importantes debates ao conxunto da sociedade galega. Non só se trata de acomodar a legislación galega deste país aos cambios que se deron no ámbito estatal ou no europeo, aprovéitanse da lei de acompañamento para facer e desfacer o seu antollo nun remexido de normas. Nós desde o BNG dicímolo cada ano neste debate, repetímolo máis unha vez agora, nin apoiamos, nin lexitimamos, nin vemos xustificado o uso e abuso que o Partido Popular fai destas leis de acompañamento. Por iso votamos en contra na comisión e volveremos votar en contra hoxe no pleno. Facémolo co convencemento de que debates como a xestión dos espazos de Rede Natura, o modelo de desenvolvemento e aproveitamento eólico de Galiza, a política forestal ou a delimitación de iniciativas empresariais como prioritarias, co que iso significa, non poden nin deben ventilarse a través de reformas parciais incluídas nun caixón de xastre de debate conxunto como é este proxecto de lei de acompañamento aos orzamentos. E iso é unha posición política, que antes dicíase este é un debate técnico pola mañá. Non, é un debate político. E di moito, por certo, de nós e de vostedes. De nós que lle damos a importancia e o rigor que merecen os asuntos relevantes que afectan a este país, os grandes debates que están hoxe na axenda. De vostedes que, ademais de chapuceiros, son uns cínicos politicamente. Pura hipocresía política. Non van de frente nunca. E permítanme que lles diga
máis falsos que unha moeda de 3 euros. Poden facelo, teñen a maioría que lles dá a legitimidade para facelo, pero iso non fai que nós comulguemos nin co procedemento, na súa forma, nin no seu fondo. Pola nosa banda, durante o proceso de tramitación desde o Bloque Nacionalista Galego intentamos, a través das nosas emendas, introducir propostas que permitisen ampliar ao máximo os límites que impón o actual marco autonómico e con iso desenvolver unha política máis xusta socialmente, tendo moi en conta o contexto actual marcado pola suba de prezos e moi especialmente polo incremento do prezo de produtos básicos e de alimentación. Así, na parte de medidas fiscais, introducimos emendas para garantir maior progresividade e equidade nos impostos. Por exemplo, suprimindo regalo fiscal, porque lles aforran a 7.700 persoas máis ricas deste país 34 millóns de euros que deixa de ingresar á administración pública, ou modificando a escala autonómica do IRPF para que quen máis ten achegue máis ao sostemento dos servizos públicos. Ningún goberno ten unha máquina de facer billetes, ningún. Os recursos que sosteñen a sanidade, a educación, o sistema de coidados saen do peto e da riqueza que xeran as galegas e os galegos co seu esforzo e co seu traballo. Por iso o xusto é que a aportación sexa de acordo coa capacidade que cada quen ten. A proposta do BNG mantén nese senso até os 37.300 euros o proxecto de base liquidable do IRPF, o proxecto da Xunta de Galiza manteno até os 37.300 euros de base liquidable. A partir de aí, increméntase progresivamente para cumprir con ese principio de que quen máis ten, quen máis ingresa, quen máis renda posúe, faga unha achega maior para soster os servizos básicos e públicos que son os que garanten equidade e xustiza social. Pero tamén imos máis alá e formulamos propostas que o que buscan é adaptar a normativa galega en materia tributaria á realidade social de hoxe. Galiza cambiou moitísimo e eses cambios tamén deben reflectirse nun avance a nivel impositivo que non teñan só un afán recadador, que tamén, senón que teñen como obxectivo axustarse á conciencia ambiental e á xustiza social que existe hoxe no noso país. Por iso formulamos dúas propostas nas emendas ás leis de medidas fiscais dirixidas a avanzar nunha fiscalidade verde axustada ás demandas da sociedade galega de hoxe, incrementando dunha banda o imposto sobre dano ambiental que causan os encoros e doutra modificando o canon eólico. Primeiro, para agravar o impacto ecolóxico e social que ten a explotación de recursos naturais. O renovable non significa inocuo. Todo nesta vida ten un impacto sobre o medio e sobre o territorio. Insisto que renovable non significa inocuo. Por iso os prexuizos que carrexa, por exemplo, ter auga ancorada, encoros construídos ademais na súa inmensa maioría durante unha ditadura franquista que nos impuxe un modelo sobre o que nin sequera puidemos decidir, o xusto é que o impacto ambiental, social e económico que iso teña un retorno positivo para o territorio no que se asentan. E a segunda pata disto, redistribuir a riqueza que se xera coa explotación dos recursos naturais das galegas e dos galegos, poñéndos ao servizo do desenvolvemento social e económico deste país. Por iso propoñemos incrementar o que pagan efectivamente as empresas eléctricas que xestionan a grande hidráulica, como digo, pero tamén os parques eólicos construídos e instalados no noso país. E imos deternos aquí un pouco porque volvimos ver como ao Partido Popular lle renxe e lle molesta cada vez que desde o Bloque Nacionalista Galego falamos de modificar o canon eólico para pagar por potencia instalada e autorizada e non por muiños de vento. Que nos din agora? Bueno, que o que queremos outro día na comisión a ladaíña de sempre, que aquello era inconstitucional e ilegal, debe ser do Padornelo para este lado, porque do Padornelo para outro lado, das médulas para outro lado, é perfectamente legal. Quero lembrar que Castilla e León, non el Soviet de Moscú, Castilla e León, gobernada polo Partido Popular, ten un canon eólico que grava a potencia instalada e non os muiños de vento. Pero ademais deso, ademais de que é perfectamente legal, o máis importante, desde o noso punto de vista, é que é o xusto. É o xusto socialmente, para poder devolver ao territorio no que se asentan eses parques eólicos e a poboación que vivimos e traballamos nese territorio parte da riqueza que xera a explotación dos recursos naturais deste país. Modificar o canon eólico para que grave a potencia é legal,
e busca, insisto, redistribuir, aínda que sexa mínimamente, a riqueza que se xera neses parques. Non é o noso modelo, nós defendemos un modelo de participación pública, pero usando ese marco actual en vigor é factible que as eléctricas paguen o canon en función da potencia asignada aos parques. Porque, claro, aquí pola mañá decíase, non, é que o obxectivo dese canon é que se reduza o número de muiños de vento, pero é que o que está pasando é que eses proxectos que instalan hoxe menos muiños de vento están vinculados a proxectos de repotenciación. Non están reducindo o impacto, senón que están aumentando a xeración de enerxía eléctrica con tecnoloxía nova, molinillos que se decía pola mañá que teñen unha altura superior á fachada da Catedral de Santiago de Compostela, para saber tamén do que estamos falando, están aumentando os beneficios das empresas que os explotan, facendo que paguen non só menos, sino en moitos casos non paguen nada. Poño un exemplo dun moi descritivo e moi simbólico, porque é o primeiro parque eólico que se construiu en Galiza nos anos 90, no ano 92, o de Cabo Vilán. Situámonos todos máis ou menos. No ano 92, o parque eólico primeiro de Galiza en Cabo Vilán tiña 22 muiños, 22 aeroxeradores e 3,6 megavatios de potencia. No ano 2016 reduciron os 22 muiños a 2 aeroxeradores e a potencia instalada eran 5,46 megavatios. Saben canto paga a empresa Gas Natural pola explotación dese parque eólico? 0 euros polo canon eólico, porque non se grava con ese canon, con eses impostos, parques que teñan menos de 3 aeroxeradores instalados. O único que están facendo vostedes é seguir beneficiando as empresas amigas do Partido Popular, que cada vez que entra pola porta unha lei de acompañamento nesta Cámara frótanse as maus, verémolo agora tamén con outros exemplos, frótanse as maus porque lle sale bastante a conta. Eu poño o exemplo deste de Cabo Vilán, que é o primeiro parque de gas natural, pero non é o único. É o que está pasando en todos, porque a redución do número de muiños vai vinculado a unha repotenciación e aumento, polo tanto, da potencia instalada. El ECNOR en Malpica aforráronlles vostedes 391.000 euros que non pagan. EDF en Zas 431.000 euros que tampouco pagan. Ou en Corme EDF tamén 343.800 euros. O que están é beneficiando as empresas amigas do Partido Popular, insisto, que se fregan as maus porque están ganando cartos a maus cheas. E ese é o quiz da cuestión. Esa é a razón política pola que vostedes non queren introducir ou modificar ese canon eólico, porque iso suporía aumentar os impostos que teñen que pagar as empresas amigas do Partido Popular, tan amigas que logo xira a porta e acaba sentada no Consello de Administración como Beatriz Mato. E cando alguén goberna para as eléctricas, pois lexisla a favor das eléctricas e en contra, polo tanto, dos intereses do pobo galego, dos intereses das galegas e dos galegos. En esta lei de acompañamento temos, ademais, outro exemplo disto, de como o PP traballa para os intereses dun puñado de empresas. Presenta unha emenda o Partido Popular, transaccionada co PSOE, que volve a afinarlle as eléctricas as cousas, permitindo que deixen menos cartos nos concellos onde teñen instalados parques eólicos, pasando do 2,5% dos beneficios da facturación anual aos 2,5% dos beneficios. E non é o mesmo. Poñolles un exemplo concreto, real, con datos do Observatorio Eólico de Galiza, dun parque eólico de Paradela, un parque normaliño, non moi grande, que factura 4,7 millóns de euros ao ano, factura case 5 millóns de euros ao ano, co 2,5% do proxecto orixinal, deixaría no Concello de Paradela 12.000 tristes e pírricos euros. Pero xa estuvo aí atento o Partido Popular para afinarlle a esa empresa aínda máis coas emendas e reducir aínda máis por baixo deses 12.000 euros o que vai ter que pagar. Gobernan, insisto, para unha minoría, rebaixándolles impostos aos ricos cun regalo fiscal de 34 millóns de euros no imposto de patrimonio e tamén para as grandes eléctricas amigas do Partido Popular. Fronte a iso, nós, desde o BNG, o que centramos foron as nosas emendas, non nas 7.700 persoas que teñen máis patrimonio neste país, senón nas máis de 7.000 persoas que o único ingreso que teñen é unha prestación económica como a Risga, que cobran pouco máis de 400 euros ao mes, e que nun contexto de inflación como o que temos, de suba e de encarecemento tan brutal do coste da vida, o que nós propoñíamos, fíxense, o que nós propoñíamos e propoñemos coas nosas emendas é subir até os 579 euros ao mes esa Risga. Chegar ao 100% do IPREM,
que non é nin siquiera acercarse ao salario mínimo interprofesional que está en vigor no Estado español a día de hoxe. Nun contexto, e con isto remato, económico e social como o que estamos vivindo neste país, cremos de verdade e con sinceridade que o goberno das galegas e dos galegos, que nos gustarán máis ou menos, pero son o goberno de todas e de todos, pode e sobre todo debe facer un esforzo maior, que cun orzamento de 12.000 millóns de euros para 2023 a prioridade deben ser as maiorías sociais, as traballadoras e os traballadores deste país e non un puñado de empresas que gañan cartos a maus cheas, nin un feixe de ricos que lles aseguro non teñen nin o máis mínimo problema para chegar a fin de mes. Máis nada. Moitas gracias, señora Rodil. Quenda para o Grupo Parlamentario Popular de Galicia ten a palabra dona Paula Prado del Río. Moitas grazas, señora presidenta. Señorías, señora Rodil, como cuestión previa, eu tamén vou dicir unha cousa, non? Porque vostedes queren tapar aquí ao seu compañeiro Néstor Rego en Madrid, e claro, non queren que aquí se escoite as cousas que o que lle manda o jefe que teñen vostedes de filas, que non é a súa lideresa, porque eso é o que eu lles escoiteis, así que non lles vai gustar nada. Señor Rodríguez, xa volvemos ao de sempre. Que lle deixen falar no seu grupo, home. Mire, eu non lles interrumpín absolutamente nada. Falou a señora Rodil, estuve caladiña aí, escoitando, e creo que isto é a democracia. Cando un fala, o resto escoitan, e cando lle toca responder o que fala os resto, pois teñen que escoitar, encaixar. Decía a señora Rodil que aquí se cometeu un atropelo, que se incumpliu o regulamento. Mire, cando un está no debate, vostede ben sabe, porque vostede é unha deputada experimentada, e leva aquí anos, e sabe perfectamente que cando un está no debate, pois hai que encaixar, e cando lle di unha cosa que non lle gusta, non é ningunha imprecisión, porque vostedes saben que non é ningunha imprecisión. Mire, sabe por que o Grupo Parlamentario Popular do Congreso dos Deputados acudiu ao Tribunal Constitucional? Pois precisamente por vulneración do regulamento, porque se meteu pola porta de atrás e incumprindo o regulamento dúas enmendas nunha proposición de lei de xeito totalmente irregular e ilegal en contra do regulamento, señorías. Si nós, como grupo mayoritario, hoxe aquí, neste mesmo debate, por exemplo, metéramos hoxe mesmo, fora de regulamento, dúas enmendas á lei de medidas, que dirían? Que pasaría, señorías? Pareceríalles moi normal, parecería supernormal. Pois non, señorías, non é normal. Iso foi o que sucedeu no Congreso dos Deputados. Introduciron dúas enmendas de xeito irregular. E para que están os tribunais? Pois os tribunais fan de árbitros, sí, son árbitros, sí, non son fachas golpistas que están facendo golpes de Estado, porque mire, vostede quería negar, vostede quería tapar o que dixo o señor Rego, pero que está no seu Twitter, e que está en todos os teletipos, está en todos os medios de comunicación. Isto é moi grave. Un verdadeiro golpe brando xudicial, que o Constitucional impida debater e votar unha lei nun Parlamento é a antítese da democracia. Algúns aplaudiron cando fixo en Cataluña en 2017. Agora todos sufrimos as consecuencias. Outro tuit. Chamamos todas as forzas políticas democráticas a traballar conxuntamente para defender principios democráticos mínimos e parar este PP, este Feixóo e este Tribunal Constitucional golpistas. Chamáronlle golpistas aos xuíces do Tribunal Constitucional por facer cumprir a lei. E mire, sabe que pasou no ano 2017? Pois mire, no ano 2017 os seus compañeiros, eses que veñen aquí, cos que vostedes piden o voto, os señores de Esquerra, cos que Ana Pontón vai nas listas e cos que vostedes comparten ideoloxía política e fan mítines conxuntos, todos eses seus amigos, pois eses, quixeron facer un
referéndum ilegal. E convocaron un pleno. E que fixo o Partido Socialista de Cataluña? Pois acudiu aos golpistas do Tribunal Constitucional. Acudiu ao Tribunal Constitucional e dixo: oiga, señores do Tribunal Constitucional, que no Parlamento de Cataluña se está infrinxindo a legislación. E que fixo o Tribunal Constitucional? Pois deu un golpe de Estado en Cataluña. Eso é o que teríamos que decir hoxe aquí. Non, señorías, mire, nós somos moito máis serios que iso. Non diga que non, porque saben perfectamente que o Partido Socialista de Cataluña presentou no 2017 2 recursos de amparo e un no 2018 3 recursos de amparo ante o Tribunal Constitucional para facer cumprir a Constitución. Daquela non eran golpistas os do Tribunal Constitucional. Hoxe si son golpistas. Fáganse mirar, señores socialistas, porque isto empeza a coller tintes de autocracia. Ben, o señor Caballero, como fai como aínda lle deixan falar un pouco máis que o señor Rodríguez, non? Entón, pero bueno, ven aquí a falar de orzamentos. Da lei de medidas non falou absolutamente nada. Pero non lle veu de gustar o debate de orzamentos que hubo anteriormente e veu aquí por terceira vez co mesmo discurso, señor Caballero. Polo menos cambiar algunha liña, home, porque xa tuvemos debate na comisión, xa algunhas cousas xa llas expliquei, e cando menos, bueno, pois polo menos corrixe algunhas frases que vou xa ter que volver a repetir, claro. Mire, vostede nos preguntaba se levábamos no programa electoral a baixada do imposto. Pois mire, sí, nós levamos no programa electoral as últimas eleccións de 2020 nas que vostede se presentou como candidato ao Partido Socialista e obtivo os peores resultados do Partido Socialista da historia de Galicia, nos levábamos a baixada de impostos. Pero que ademais no ano 19 nas eleccións xerais, para esas eleccións xerais no programa electoral levábamos a supresión do imposto de patrimonio. Porque sabe que esa é unha competencia estatal e aquí en Galicia bonificámolo. Parece mentira que unha de letras lle teña que dicir a vostede que é un experto neste tema isto. Por tanto, vostede sabe perfectamente do que fala e intenta manipular a realidade, señor Caballero. Xa lle expliquei en comisión e volta e dalle outra vez co mesmo tema. Sabe perfectamente que as cousas son así. Ahora, se vostede quere dicir outra cousa, pois alá vostede. E, home, está vostede como para dicir pois que se non facemos o que levamos no programa. Mire, sabe quen non fai o que leva no programa? Vostedes, os socialistas. Porque, mire, o señor Sánchez, o seu líder, porque ese sí que é o seu líder, apoiado para ser presidente do goberno polo Bloque Nacionalista Galego, que decía no programa sobre as cousas que estamos vendo agora? Pois mire, levaba unha frase que era que no modelo de Estado non tería cabida un referéndum de autodeterminación, que el Tribunal Constitucional, os golpistas, ha considerado contrario a la Constitución y que desde una perspectiva política provoca la quiebra de la sociedad. Vaya, señorías, vaya. O que levaban vostedes no programa electoral. Levaban vostedes no programa electoral suprimir o delito de sedición. Levaban vostedes no programa electoral suprimir tamén ou reducir as penas do delito de malversación. Todos lembramos aquel debate electoral no que o señor Sánchez decía que non dormiría se tivera que gobernar con Podemos. Pero que leccións nos ten que vir a vostede a dar aquí, señor Caballero? Cero. Mire, eu vou falar da lei de medidas, porque aínda que o señor Caballero non falou nada, non, ríase, si aínda me queda tempo, si me queda bastante tempo, dame tempo a falar de todas, porque vostede nin siquiera foi capaz de defender aquí nin as emendas que vostedes presentaron, nin as melloras que incorporamos na lei que son do Grupo Socialista. E nós, eu já vou recordar, porque vostede vai falar aquí de outras cousas, pero eu já vou decir, mire, aceptamos directamente 2 emendas do Grupo Socialista. Ofrecémoslle 4 transaccións, 3 foron aceptadas, unha non. Co Bloque chegamos tamén a un acordo dunha transacción ca súa emenda 16. Ademais dunha emenda de consenso que aceptamos todos por unanimidade para modificar o artigo 24.5 da Lei Galega do Solo, que afecta directamente aos plans básicos municipais para edificar no ámbito dos núcleos rurais e a conexión das redes de abastecemento de augas. Isto a proposta do solicitado pola COXAPO, que é unha asociación que integra as comunidades de usuarios que teñen o carácter de corporación de uso público, e a modificación proposta era unha cuestión que lles afectaba directamente, e a emenda consiste en incorporar o texto, ademais das redes públicas, as pertencentes ás comunidades de usuarios reguladas pola legislación sectorial de augas. Sin embargo,
nin o BNG, nin o Partido Socialista foron quen de votar a favor nin dunha soa das enmendas do Partido Popular. Nin siquiera pediron a votación por separado de ninguna. E algunhas vounas recordar aquí, porque todos deben saber o que votaron, todos deben de saber o que deixaron de votar. Había enmendas de conxelación de tasas fiscais de balizamento de bateas, enmendas que conxelan a taxa valor do solo portuario e da auga portuaria que elimina a actualización do incremento do IPC. Logo se manifestan 4 amigos aí no domingo para reclamar na rúa o que despois non son capaces de votar aquí na Cámara, non? Si realmente queren cambiar as cousas, este é o lugar, votando as leis. As leis son as que modifican as cousas. Si queren ser útiles á sociedade, fágano aquí, porque polo que se ve fora non teñen moito éxito, non? Outra emenda que non tiveron tampouco en consideración foi a número 10, que ten por obxecto garantir a compatibilidade da biomasa forestal coas actividades tradicionais da industria forestal galega para evitar a especulación do prezo da madeira para usos eléctricos, que tanto lles preocupa. Preocupalles na rúa, detrás da pancarta, pero aquí, cando teñen que votar a favor, non votan. Ou a bonificación do 15% do canon de Sogama para os concellos que implanten o quinto contenedor, o contenedor marrón, ese ao que nos obligou Pedro Sánchez a adiantar a este mes de xuño, pudendo deixalo para finais do ano 2023. Nos, dende o Goberno da Xunta de Galicia, vaise bonificar o 15% aos concellos que implanten ese contenedor. Vostedes, como son de subir impostos, non de baixalos, xa sabemos como funcionan, pois nada, nin siquiera pediron a votación por separado desas enmendas, non? Despois saían á rúa a facer as pantomimas que queiran, pero mentras aquí votan en contra. Vostedes sí que son unha estafa política. Na rúa din unha cousa e, sin embargo, cando teñen a oportunidade de cambiar as cousas nas leis, no Parlamento, democráticamente, votan en contra. Piden medidas para a sanidade e logo votan en contra das que resolven problemas. Vostedes están instalados no canto peor, mellor, porque creen que canto peor vayan as cousas, máis rédito electoral van a sacar vostedes. Bueno, alá vostedes. A verdade é que subestiman bastante a intelixencia dos galegos. Deben pensar que os galegos son parvos e que non se dan conta destas maniobras. Pois a verdade é que creo que deberían de reflexionar sobre estas cuestións. E tampouco foron capaces de separar as enmendas que facían referencia ás vítimas de violencia de xénero. A emenda número 4 para incorporar a violencia sexual no ámbito da protección das empregadas públicas. Non lles gustaba, non a votaron a favor. Ou a número 13, cuxo fin era cubrir casos excepcionais en relación aos convenios cos profesionais do taxi para a atención ás vítimas de violencia de xénero cando eran trasladadas dun concello a outro. Como ben saben, os taxis non poden pasar dun concello a outro, pero no caso das vítimas de violencia de xénero, para protexer a súa privacidade e para protexer a súa confidencialidade, pois elas non queren ir con un taxista do seu pobo que a coñece e que sabe que se vai vía convenio vítima de violencia de xénero non ten por que decirlle o taxista do seu pobo que é. Pero a vostedes eso lles dá igual, porque vostedes practican o feminismo selectivo. Vostedes nin siquiera foron quen de pedir a votación por separado destas enmendas. Dende logo, señorías, quedan vostedes en bastante mal lugar. E tampouco foron capaces de apoiar a emenda número 6 que suprime a previsión que teñen as entidades de certificación para que operen directamente nos procedementos de licencias e declaracións responsables. Con esta supresión, nos o que pretendíamos e o que se fai é respectar a autonomía local, deixando que sexan os propios concellos os que decidan se aceptan o certificado da entidade ou solicitan un informe aos propios técnicos do concello. Aquí hai moitos que se erixen en municipalistas, grandes defensores da autonomía local, pero cando chega a hora de votar as cousas que realmente reforzan a autonomía local, non a votan. Bueno, pois alá vostede. Mire, señor Caballero, sabe cal é a primeira medida que tomou o señor Rueda nestes orzamentos? Pois a gratuidade do 100% das escolas infantís en Galicia. O 100%. Son os primeiros orzamentos que cubren o 100% das escolas infantís en Galicia. Esa é a primeira gran medida que vostedes pois non son capaces nin siquiera de decir
pois benvida sexa, non? Non, nin siquiera son capaces de decir que lles parece unha boa medida. Despois siguen criticando o formato desta lei. Eu xa lles expliquei na comisión pois que Galicia non conta con ese recurso legislativo que teñen outras comunidades autónomas con estatutos posteriores ao noso, que teñen os decretos leis autonómicos. Nós non nos temos. Son modificacións puntuais de leis. Gustaránnos máis ou menos, pero tampouco vostedes pretenden decir aquí, facer unha apocalipse legislativa, non? A señora Rodil falaba de 34 modificacións, vostedes de 50, da igual. Aquí o peso, non? Non, señorías, vostedes saben que moitas cousas son modificacións puntuais, outras cuestións son apreciacións técnicas e outras cuestións non teñen ningunha incidencia. Menos mal que xa non falaron de cousas que xa non teñen ningún sentido como a súa reforma, a lei do xogo, que vostedes aí presentaron enmendas para ter 4 casinos, 8 coas salas de casino, e agora viñan aquí a criticar que se reducira a bonificación aos bingos. Os bingos, non falou deso, señor Caballero. Que sorpresa. Por qué? Porque falou. Non che escoitei. Pensei que saltara esa folla. A verdad que nese momento igual estaba despistada. Pero nada, pois xa me parecía a min raro que vostede que leva o mesmo discurso 3 veces que lle faltara esa folla. Pois perfecto, non hai ningún problema. Efectivamente, a vostede lle preocupa a fiscalidade de 9 bingos en Galicia. Preocúpalle, é unha dos 3 eixos fundamentais desta lei. Pois alá vostedes, señoría. Como xa lle expliquei, é para garantir o emprego dese persoal. Polo que se ve, non lles preocupan outras cousas. Nos, con esta lei, señorías, hai cuestións fundamentais no ámbito da fiscalidade, no ámbito do emprego público, no ámbito da exención, da conxelación de moitas taxas para moitísimas persoas que o están pasando mal neste momento. A vostedes eso lles dá exactamente igual, porque vostedes o que piden é subir os impostos. O Bloque Nacionalista Galego, nas súas enmendas, propón non subir propón crear 3 impostos novos, dos que, cando queren falan e cando non, se ve que eso non lle dá moito resultado político, porque o domingo saímos á rúa a decir que se suben os prezos, pero o luns no Parlamento defendemos máis impostos. Pois nós, con eso, para eso con nos non conten, señorías, porque nós somos o partido que imos defender a baixada de impostos, e aínda que lle peso, señor Caballero, que os cartos estén nos petos das galegas e dos galegos, porque os cartos non son nosos, como decía unha compañeira súa de partido, non é que se sean de ninguén, non. Os cartos son moi útiles, e son máis útiles se están no peto dos cidadáns que os usen en momentos difíciles e de crise que no peto da administración. Moitas gracias, señora Prado. Rolda ahora polos grupos parlamentarios para que definan sobre as enmendas mantidas polos demais, e ten en primer lugar a palabra o señor Caballero por tempo de 5 minutos. Grazas, señora presidenta, señores e señores deputados. Señora Prado, vostede estivo hoxe fora de xogo. Fora de xogo total. Non é que non escoitara a miña referencia ao bingo, é que vostede ou non escoitou nada ou viu enganar a esta Cámara e enganar os galegos e as galegas. Porque vostede quiso aquí falar de todo menos do máis relevante desta lei de medidas fiscais e administrativas. Dos que eu si falei. Porque se vostede pode medir a miña intervención, non houve outra cousa da que máis falase que da reforma do imposto de patrimonio. E vostede dixo algo desa reforma. Falou vostede aquí da reforma do imposto de patrimonio co regalo fiscal dos 35 millóns de euros aos patrimonios máis ricos de Galicia. Eu sei que moitos militantes do Partido Popular, que moitos cuadros deste Partido Popular e seguramente moitos deputados desta Cámara se avergoñan de que o señor Rueda tivera que levar unha reforma fiscal que vai máis alado que levou o señor Feijóo. Un regalo fiscal aos grandes patrimonios e millonarios que vostede engana, señora Prado, porque non estaba nos
programas electorais das eleccións autonómicas do señor Feijóo. E vostede xoga a facer unha confusión entre o ano 2019 das eleccións xerais e as eleccións galegas cando o señor Feijóo dicía aquilo de Galicia, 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 e lle repito que vostede é a máxima representante de Ayuso, Ayuso, Ayuso en Galicia. E que vostede hoxe aquí, señora Prado, quiso falar de todo menos do máis relevante. Non falou da reforma do imposto de patrimonio, non falou de como vostedes plantexan unha táboa de tramos fiscais do IRPF que deflacta pero favorecendo máis as rentas máis altas. E como obviou ese tema dos bingos, que non é que me preocupe a min, é que o que máis lle preocupa é a vostedes, que por iso traen. E vostede di que eu repito os mesmos argumentos nas distintas comparecencias, e que a lei é a mesma. Es que o sablazo que lle dan vostedes aos galegos e ás galegas e o regalo fiscal que lle dan aos ricos é o mesmo. Non o cambian e o intentan evitar. O intentan agochar, intentan non falar do relevante para que nos confundamos no miúdo, incluso dicindo que votamos non en comisión aquilo no que nos abstivemos. Ello mismo queren facer unha confusión para que non falemos do relevante. E non é certo que haxa outra medida estrela do señor Rueda. A primeira medida de calado que toma o señor Rueda é a reforma do imposto de patrimonio, que a leva onde non a levou o señor Feijóo, e que agora vanse ter que pelexar entre os que apoian ao señor Rueda e os que apoian ao señor Feijóo. Vennos vostede a dicir que a primeira gran medida do señor Rueda é que conseguiu a gratuidade das escolas infantís. Pero se iso dixo o señor Feijóo que era unha medida del, de quen era? De Feijóo ou de Rueda? De A ou de B? Da etapa anterior ou da posterior? Pero sí, a do patrimonio é do señor Rueda, non era do señor Feijóo, que o levou ao 25% e non ao 50%. Gobernou 13 anos e non se atreveu a legar a tanto. E non se crean que nós, que sabemos que estamos na oposición, que sabemos que non temos o apoio mayoritario nas eleccións autonómicas de Galicia, imos a perder o noso compromiso coas galegas e cos galegos. Que imos mantener un proxecto de esquerdas alternativo do Partido Popular dende ali onde estemos. E claro que nos gostaría, señora Prado, ter o apoio mayoritario dos galegos e das galegas. Conseguir un apoio maior para darlle aos galegos as políticas de progreso. E respetamos a maioría do Partido Popular, pero non van poder nin con o PSDG, nin cos socialistas galegos, que sabemos entender os resultados, que xa sabemos tamén o que é gañar eleccións en Galicia. Tamén sabemos o que foi gañar o PP as eleccións xerais en Galicia por primeira vez na historia. E como hoxe hai en España máis deputados e deputadas de progreso que do Partido Popular. E como os vai a seguir habendo ano que ven. Porque vostedes que tanto se hinchan cos resultados das autonómicas, hai que lles recordar que a maioría dos galegos e galegas teñen alcaldes e alcaldesas socialistas e vannos a seguir tendo nas próximas eleccións municipais. E que imos a ir a unhas eleccións xerais o ano que ven, e tamén lles decimos que haberá máis deputados e deputadas de progreso dende Galicia no Congreso dos Deputados que deputados que poida poñer o PP para apoiar a Feijóo, que vai a tentar gobernar España nunha comunidade na que non vai ter a maioría de deputados dende as forzas de dereita. E eu yo digo porque vostede saca aquí ese rodillo para decir como temos a maioría e vostedes perden, nos temos a razón. A maioría dá a legitimidade, pero non dá necesariamente a razón. Vostedes teñen a capacidade e a responsabilidade de gobernar. E de gobernar cunha maioría da que tamén, dende logo, saiu das urnas, e eu recoñezo dende o primeiro momento a legitimidade dun goberno no que o Partido Popular, co menor número de votos absolutos que tivo o señor Feijóo na súa historia, e con maior nivel, iso sí, de abstención que houbo na historia da autonomía galega dende as primeiras eleccións en tempos de pandemia, cando no DOGA estaba publicado que non convocarían eleccións en tempos de emerxencia sanitaria nin de estado de alarma, incumpliron o DOGA, e esa é a credibilidade que ten o PP. Cunha maioría, sí, non lles gustan que yo recorden, porque non lles gustan que o señor Feijóo, que viviu nunha etapa de confort en Galicia, agora, cando está na política nacional, vemos a súa inconsistencia, a súa incapacidade e a súa irresponsabilidade en tantos temas. E quero decir, señora Prado, vostede non falou hoxe do fundamental da Lei de Medidas Fiscais e Administrativas, pero tamén lle damos resposta cando vota vostede balóns fora. Na primeira intervención eu falei do núcleo da Lei de Medidas Fiscais, patrimonio, renta e o regalo fiscal tamén aos bingos. E vostede sae para non falar do relevante a outras cuestións e outros campos de xogo, e o PSDG lle vai a dar todos os debates en todos os campos de xogo, porque non imos a ir marcha atrás, imos a afrontar o debate para darlle aposta aos galegos e
Ten que ir rematando, señor Caballero. Alternativas e de emendas que presentan as forzas de progreso, hai unha coincidencia fundamental en ter uns tramos do IRPF máis progresivos, facendo que os máis ricos paguen máis e coincidindo tamén na eliminación da bonificación ao imposto de patrimonios que permite que haxa un plantexamento progresivo na Fiscalía de Galicia común ou con matices, pero potente, para darlle alternativa para defender a Galicia do benestar frente ao neoliberalismo de última hora e sin rumbo dun Partido Popular desnortado. Moitas grazas, señoras e señores deputados. Enda para o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, dona Olalla Rodil, por 5 minutos tamén. Grazas, presidenta. Bon día de novo. Eu, en primeiro lugar, quería agradecerlle á portavoz do Partido Popular sempre a súa inestimable axuda para poñer aquí no centro do debate político os comunicados do Bloque Nacionalista Galego, as posicións do Bloque Nacionalista Galego. Agradezolle, ademais, que dese lectura as intervencións que fai o noso deputado en Madrid ou calquera das persoas que integramos o grupo parlamentario aquí nesta Cámara. Nunca podemos ou poderemos agradecerlles tanto o labor que fan de difusión das posicións políticas do BNG. E, efectivamente, non lle cambiamos ningunha soa coma, nin o comunicado, nin a intervención que fixo o compañeiro Néstor Rego hoxe no Congreso, que facía lectura a señora Prado, porque é gravísimo desde calquera punto de vista en termos democráticos que un tribunal, sexa da natureza que sexa, máis aínda da natureza política do Tribunal Constitucional, se inmiscúa non, se entrometa non, faga unha inxerencia tan grave na capacidade e no deber que ten o poder legislativo, ordenando a paralización dun debate e dunha votación ali onde reside a soberanía popular do pobo, neste caso do conxunto do Estado español. Eu creo que hai unha reflexión que é importante facer, e é que se xa non se respetan ni siquiera os mínimos da democracia e do sistema democrático no que estamos, as cousas non van ir por bon camiño. Por eso a resposta ten que ser calma, serena, pero tamén contundente de todas as forzas soberanistas, por suposto, pero tamén democráticas. E no que ten a ver coa intervención que facía a señora Prado, que ventilaba a lei de acompañamento, eran ou cuestións que tiñan a ver coa adaptación das legislación das leis galegas con cuestións de reforma tanto do ámbito estatal como europeo ou cousas dixo sen relevancia. Eu pregúntome se modificar 48 veces o decreto que regula os espazos Rede Natura, espazo de máxima protección ecolóxica a nivel comunitario, a nivel europeo, lles parece ás señorías do Partido Popular unha cuestión menor. Por certo, saltándose todos os procedementos que determina para a modificación dese decreto o propio decreto que regula o plan director da Rede Natura ou a Lei de Patrimonio Ambiental do Partido Popular aprobada na pasada legislatura. Ou parecelles a vostedes que cambiar o papel da Administración para que, en vez de autorizar a priori, por exemplo, con esa licenza de primeira ocupación, se encargue de actuar a posteriori con feitos consumados, se a vostedes lles parecen cousas menores ou de poca relevancia. Se a vostedes lles parece que aforrarlles 34 millóns de euros a 7.700 persoas máis ricas deste país que teñen un patrimonio superior a 2 millóns de euros, pero subirlles 35 pírricos euros a risga a quen non ten máis ingreso que esta prestación económica, é unha cuestión menor. Podemos ventilalo así, tramitando un único proxecto de lei, insisto, un único proxecto de lei que é na súa realidade a modificación de 34 leis ao mesmo tempo. A vostedes parecelles que gravar cada vez menos, como acabo de explicar, a riqueza que xeran, a explotación dos recursos naturais deste país coa instalación de parques eólicos é unha cuestión menor que poida ventilarse con unha emenda na lei de acompañamento aos orzamentos que nada teñen, absolutamente nada ten a ver a inmensísima maioría das cuestións que se recollen nesta lei de medidas fiscais e administrativas, nin coa execución, nin coa tramitación orzamentaria, nada. Vostedes conseguiron facer, retorcendo até a saciedade este procedemento excepcional
excepcional, conseguiron facer deste procedemento a norma e a porta traseira, esta sí que é unha porta traseira, un subterfuxio para introducir modificacións nun remexido de leis dun plumazo. E iso é o que fan vostedes nesta lei, introducir mudanzas que nada teñen a ver cos orzamentos para favorecer fundamentalmente os intereses duns poucos. Fronte a iso, nós desde o BNG o que intentamos ao longo deste proceso de tramitación e deste debate da lei de acompañamento, pero tamén dos orzamentos, foi efectivamente poñer no centro o interese das maiorías sociais, non de 7.700 persoas ricas que teñen máis de 2 millóns de euros de patrimonio, sino do 99% da poboación deste país que as está pasando canutas diante dun incremento do coste da vida que é inasumible para milleiros de fogares neste país. E efectivamente facémolo, e con isto remato, nas institucións, pero tamén detrás das pancartas, que é, quero lembrar, o exercicio dun dereito fundamental como é o de protesta e o de manifestación. E só lles advirto unha cuestión antes de rematar. As pancartas do bloque gustan tanto que ao final hai candidatas do Partido Popular na miña cidade que acaban poñéndose detrás dela. Teñan coidado. Moitas gracias, señora Rodil. Tenda para pechar. Ten a palabra dona Paula Prado del Río por 5 minutos. Grazas, presidenta. Bueno, eu iba a dicir algo ao señor Caballero, pero marchou do debate. Xa non me escoita moito en comisión, que despois chega aquí e di o mismo, aínda que yo explique, senón que ahora se non está. Pero bueno, vou yo decir, yo explican, está entrando. Está aí detrás. Bueno, pois igual me escoita, non? Porque el decía que facíamos o que nos mandaba Ayuso, non? Decía, vostedes fan o que manda Ayuso. Ayuso suprime o 100% do imposto de patrimonio. Pois non facemos o que manda Ayuso. Decía, pois é que vostedes fan o que facía Feijóo, que baixaba o 25%, pero despois dixo, non, o señor Rueda vai máis alá do que facía o señor Feijóo, que é o 25%. Mire, señor Caballero, póñase de acordo consigo mesmo primeiro, non? E despois, pois trasládenos as conclusións ás que chegue. Mire, vostede decía aquí vostede Ayuso. Mire, eu son militante do Partido Popular, de Ayuso, de Feijóo, de Juanma Moreno, do presidente Rueda. Nós somos un partido de unidade. Nós non renegamos de ningún dos nosos presidentes. Pode decir vostede o mesmo, señor Caballero? Pode decir vostede o mesmo? Bueno, sobre unha cuestión que dixo vostede, non, das eleccións, resulta sorprendente, non, cando vostede se presentou ás eleccións autonómicas na que sacou o peor resultado do Partido Socialista de Galicia e se suspenderon por culpa da pandemia, vostede decía que estábamos secuestrando a democracia e que estábamos retendo ilexítimamente o poder. E despois, cando temos unha resolución da Xunta Electoral despois de ter un informe do Comité de Expertos, que nós si tiñamos en Galicia un Comité de Expertos, unha vez que se decide que as eleccións en aquel momento, vostede di que non poden ser, que hai que esperar ao outono, que foi no peor momento da pandemia, non? Mire, aquí sabe que foi o único que se declarou inconstitucional? O estado de alarma declarado por o Goberno de España, presidido polo señor Pedro Sánchez. Eso foi o único que se declarou inconstitucional, non? Claro, e vostede me pregunta polo imposto de patrimonio. Pois lle digo outra vez máis, que xa llo dixen en comisión, que o señor Touriño decía que o iban a baixar, que o señor Zapatero dixo que o iban a suprimir. A ver, vostede de que partido socialista é, señor Caballero? De que partido socialista é? Dígano, porque claro, é que hai tantos e tan diversos que vamos, que xa non sabemos. Pero bueno, eu empezo a pensar que vostede é o Partido Socialista do señor Caballero, pero do seu, non do de Vigo, do seu, do señor Gonzalo Caballero Míguez. Mire, señora Rodil, aquí decía vostede que lle facemos publicidade dos seus comunicados, non? Mire, non é que fagamos publicidade dos seus comunicados, lle damos transparencia, porque vostedes queren tapar as cousas que di o señor Rego en Madrid. Claro, porque aquí teñen outra estrategia electoral, aquí teñen a estrategia electoral da moderación e tal, e non. Non, sinto, pero non, caíselles a careta
cada paso que dan caixes esa careta, non? E vostedes o que queren tapar é que o señor Néstor Rego fixo unha chamada a incumplir a sentencia do Tribunal Constitucional e mentras outros acatamos as sentencias, outros piden desacatar os mandatos xudiciais, señorías. Esa é a verdadeira realidade, que o señor Rego pediu desobedecer o Tribunal Constitucional. Non, é vostede mesma aquí dixo que era Non, pero vostede mesma acaba de decirlo aquí, señora Rodil, que é sorprendente, non? Bueno, indo á lei, non? Falaba vostede das licencias de primeira ocupación. Non lle parece importante, non lle parece a vostede importante, non parece unha cuestión que non... Non, dixo que sí, non, é importante, claro que é importante, pero vostedes tampouco non o pon en valor, ao contrario, critícao. Vaya a explicar aos centos e miles de familias que están esperando por unha licencia de primeira ocupación en concellos gobernados fundamentalmente polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, que non lle dan a licencia de primeira ocupación, están pagando igualmente a súa hipoteca e están totalmente secuestrados polos concellos gobernados por vostedes porque non lle dan a licencia de primeira ocupación. Pois claro que sí, esa medida da Lei de Medidas ven a desbloquear esa incompetencia dos gobernos de progreso dos municipios que están gobernando vostedes. Claro que sí, señorías, claro que sí. E me ven falar de deflactar. Bueno, aquí deflactamos os tres tramos, señora Rodil, e vostedes en Madrid nin presentan enmendas e ademais as que presentamos nós, o Partido Popular, pois as vetan, non? E despois veñen aquí, presentan, mire, a súa incoherencia non ten límites. Eu, despois deste debate, no que a vostedes non lles parecen importantes cuestións da violencia de xénero, como dixen, a vostedes non lles parecen importantes baixadas fiscais para que os cidadáns teñan máis cartos no seu peto, prefiren que este nos petos da administración. As cuestións que vostedes aquí podían votar en materia de sanidade para mellorar as cousas e votan en contra constantemente e votan en contra de medidas que axudan a sobrelevar a crise aos cidadáns, pero eso sí, detrás da pancarta o fin de semana van a resolver moitas cousas. Señorías, eu creo que esta lei é unha lei con un importante número de modificacións legislativas, efectivamente, pero como non temos outro recurso nin outro instrumento legislativo co que podamos traballar ao longo do ano, non nos queda máis remedio que facelo así, pero dende logo que con as medidas que se toman nesta lei se mellora a vida dos cidadáns e a política vimos a facerlle a vida máis fácil a xente e a ser útiles aos galegos e as galegas. Máis nada, moitas gracias. Vamos proceder á votación das emendas mantidas e do ditame elaborado pola Comisión Terceira. Votamos, en primer lugar, as emendas do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, o número 1 a 7, a 9, a 10, a 12, a 13, da 15 a 20, a 22, a 31. Votamos. Presentes na sala 73, votos afirmativos 14, votos negativos 41, abstencións 19, quedan rexeitadas. Pasamos a votar as emendas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, da número 1 a 15. Votamos. Presentes na sala 73, votos afirmativos 19, votos negativos 41, abstencións 14, quedan rexeitadas.
E pasamos, en último lugar, á votación do ditame da Comisión coas emendas que foran incorporadas se fose o caso. Votamos. Presentes na sala 73, votos afirmativos 41, votos negativos 33, non habendo abstencións, queda aprobada. Antes de levantar a sesión, lembro que de xeito inmediato e sen interrupción damos comenzo á sesión ordinaria convocada para o día de hoxe, así que 1 ou 2 minutos para que poida saír e continuamos. Moitas gracias.